Máis de 2.000 persoas acudiron á chamada dos mariñeiros afectados e da Cigamar, que continúan a exixir solucións aos diferentes gobernos para que a flota cefalopodeira poida faenar de novo en Mauritania. Reiteran a petición dun novo acordo pesqueiro da UE co país africano que poña fin á inactividade dos faeneiros galegos, amarrados desde o mes de xullo e abocando a ruína ao sector, en palabras do responsable nacional da Cigamar, Xavier Aboy, quen responsabiliza da situación aos executivos español e galego. Durante estes 6 meses e medio tivemos que enfrentarnos á desidia do goberno da Xunta, á incompetencia do goberno do PP en Madrid e tamén ás mentiras, aos enganos e aos intentos de tomar a xente por parva. Temos un ministerio despreocupado por conseguir un novo acordo. E mentras, que fai o presidente da Xunta? Que fai Feijóo para presionar o seu partido en Madrid? Aboy sinalou a dupla vara de medir da Comisaría Europea de Pesca, que mentras argumenta o veto no suposto esgotamento do caladoiro, permite con este acordo que a nosa flota sexa sustituída por outras máis voraces como a chinesa ou holandesa. Vocês están collendo chatarras puras e venden o peixe donde venden. Aquí no puerto de Vigo que entran contáneos todos os días ou todas as semanas. Ou é que pensades que para onde vai? Os que comemos peixe somos nós. Os alemáns non se dedican a eso, eles comen outra cousa. Pois esa é a realidad. O problema é o mercado. Bótanos a nós para coller outros o mercado. É un problema de negocio. Estamos no libre mercado. Hai que sacrificar os galegos. Bueno, pois non nos podemos deixar. Os propios tripulantes e armadores viaxaron a Bruxelas por intermediación do BNG e mantiveron contactos con diferentes eurodeputados e eurodeputadas en calquera amparo en colaboración da Xunta. Coas nosas protestas conseguimos chamar a atención da Comisaria Europea para que por fin estudiara con rigor os documentos científicos que nos avalan. Xa todo o mundo sabe que os mariñeiros galegos levamos a razón. E agora que os políticos recoñeceron o seu erro, sería de xustiza que a nosa loita se vira recompensada con un novo tratado que nos permita seguir faenando nas augas de Mauritania. O futuro do sector xógase na comisión mixta que os vindeiros 19 e 20 de febreiro debatirá o acordo, sen cobertura da Xunta. Os tripulantes galegos e os veciños exiximos que o día 19 e 20 haya unha única solución. Acordo xusto e para todos. Non só, como din os rumores, van a arreglar o dos marisqueiros de Huelva e o dos pelágicos holandeses, barcos de 140 metros e os nosos son de 40, e resulta que os esquilmadores somos nós. Os de 140 están de paseo, de vacaciones en el mar. No entanto, os mariñeiros agardan esa data coa incerteza pola decisión que finalmente se tome.